Sí, pode ocurrir cunha das orquestras máis importantes de Galicia, leva algo así como 70 anos en activo, que xa son anos, Ricardo, falamos de Los Satélites, que foi sempre marca de calidade. Sempre. Eu comecei a ensayar con eles, creo que fans, o que son fans, non vou a conseguir moitos. Dame a min que non, é que a miña incipiente carrera non me vai a catapultar cara a fama e todo isto. Pero que fixen? Fun ata xunto deles e pasei unha xornada espectacular, porque vin como ensayaban, estiven coñecendos personalmente e, sobre todo, ver eso, o ambiente que teñen agora en inverno, que están un poquinho máis parados. Mirade como traballan os satélites da Coruña. Javier, como é a vida dunha orquesta, Os Satélites nos meses de inverno, non? Pois nos meses do inverno é máis tranquila porque as festas de verán remataron, pero ainda temos bastante traballo porque cando preparamos todos os temas do verán que ven, cando temos que preparar o escenario e poñer a orquesta a punto para cando chega a nova temporada. Como é un día de ensayo? Que o que facedes dende que chegades aquí? Pois, cando chegamos ás 10:30 da mañán, empezamos a ensayar, pero por seccións. Ensayan o ritmo á parte. Os asos á parte. Os trompetas e o trombón á parte. E os cantantes á parte. Y así yo vivo mi vida, y así yo vivo soñando. Cada un vai mirando o tema por separado e despois xuntámonos todos e conxuntámolo todos xuntos. De onde os sacades? Quen o que elixe os temas, as cancións? Últimamente estamos volvendo a facer temas propios, entonces inventamos algúns, outros facemos versións e tamén, por suposto, vamos montando os temas que soan ou que nos encaixan perfectamente no repertorio da orquesta. A que ritmo traballades no verán? Pois a diario. O sea, no mes de agosto podes, ao mellor, traballar 28, 29, 30 días. Que cambiou dende os comezos, cando ti empezaches con 19 aniños? Pois, máis que nada, a infraestructura que tens que levar ás verbenas. Agora a xente xa está máis acostumbrada a ver vos espectáculos na televisión e exigen bastante máis. Aquí as nosas costas temos o palco da orquesta, non? Sí. A xente parecelle que ahora que temos máis ventaxa, porque din, chegades aí, xa abrides e xa está. Pero que realmente a desventaxa é moito máis grande, porque antes ti chegabas, tiñanche un escenario ali, arrimabas o camión, montabas o que é o do escenario, o equipo de sonido e a andar. Pois é un escenario moito máis espectacular, moito máis grande, pero o que é de traballo, a nos danos moito máis traballo levar un escenario móvil que se tocáramos no escenario que nos puñía antes a Comisión de Festas. Canto custa un escenario como este móvil? Pois agora andan entre 20 e 28 millóns por aí. E nos rematamos o ensayo coa orquesta Los Satélites, como non? Coa banda inteira tocando, como non? Música! Gracias a Los Satélites. Permitir que Ricardo pasase esta xornada con eles. Ainda estorbando. Ainda estorbando, sí. Estaba esperando que cantara, non cantou. Cantei un poquinho, pero non se atreveron a metelo. O que dicía ao principio, chamou Meteo Galicia e pediu por favor que non o metera. Era unha das formacións que máis palco precisaban, porque xa eran... Agora, a maioría das orquestas teñen moitos componentes, pois daquelas non eran tantos, os Satélites xa eran eles moitísimos, sempre apostaron por a música quente, é dicir, a música traída de Latinoamérica, vamos, as súas cumbias, tal, bueno, desto Paco Lodeiro e Xurxo Souto poderían facer todo un panexírico. É un mundo de verdade que me apaixona porque non o coñecín nunca de dentro, e o feito de traballar tantísimos días seguidos durante o verán, ter xa saber máis ou menos a planificación de cara ao ano que ven, esta selección de temas de repertorio é un mundo que me apaixona. E que agora son profesionais, que hubo unha época na que as bandas eran por ser, digo, as orquestas eran por ser fillos das bandas de música e traballaban na agricultura, traballaban no tal, e logo ademais ensayaban e ademais logo
facían o verán ou facían as fins de semana. Ose... Xusto, chámame a atención iso, porque eles viven como en dúas estacións, non teñen unha que verán, onde traballan todos os días, sobre todo dicían que no mes de agosto traballan exclusivamente todos os días, e despois chega o inverno. E no inverno ensayan un día e seguramente traballan outro ou dous, así, máis ou menos se van encaixando o fin de semana. E como se multiplica o precio para contratar unha orquesta? Que pasan entre 6 e 9.000, contábame, ao 10% que poden cobrar no inverno, máis ou menos. Pois a Orquesta dos Satélites foi, durante varios anos, a orquesta titular do Festival do Miño en Ourense. Eu gardolle un cariño especial por eso, e tamén porque non sei cantos componentes quedarán daquelas, pero no 92, cando empecé nesto da tele, pois eles fixeron a versión de Miña Terra Galega de Los Tamara, pero a versión actualizada, para que eu cantase por primeira vez no luar. Recordo, eso foi, por os pasillos escoitase de todo, dice, e quen vai cantar a canción? Dice, non sei, un chaval novo que empeza nesto. Isto foi así. Bueno, pois alégrome moitísimo que aquel chaval novo, que xa non era tan novo que empezaba neso, pois hoxe vos poda mandar un abrazo cariñoso a Los Satélites. Volvemos de contado.